Boas tardes. Un ano máis, un novo memorial adicado ao mestre Enrique Otero e, como non, Reigames, tiñamos que estar presentes neste acto. Este 18 de abril, a nosa intención era estrear esta danza, este fandango, e xa que non podemos facelo ao vivo, como sería o noso desexo, queremos, aínda que sexa de forma virtual, deixar constancia desta fermosa peza composta polo noso mestre, o fandango das Meigas. Un saúdo e moita saudiña a todos.